parte da xornada que foi sempre como eu vi nestas últimas declaracións por parte de conocidos, familiares, amigos dese monstro, que eso obviamente foi un circo non por parte do tribunal, circo por parte dos familiares e amistades, non? Hai unha señora que, bueno, unha rapaza que é amiga, que había uns meses, non sei cantos meses que non había, que, bueno, que era un que esa presunta asesina que era moi bueniña, aquí todos que era moi bueniña, pero a miña nena está nunha caixinha nun cementerio, sabe? E a miña nena están aí as provas e as fotos onde se pode ver perfectamente, comprobar como se intentou defender, de como levaba a boquiña destrozada, que incluso a abuela da nena materna, a mãe dese monstro, declara que non, que a boquiña a nena tiña cerrada, perfecta, e vendo as fotos ali, o sea, que estén o xurado. As teño aquí e aquí. Cando escoito esas cousas, ayer veo tamén a parexa dese monstro, que pode estar moi orgulloso, toda a súa familia pode estar super orgullosísima de verdade, o sea, unha persona que a parexa que está sabe o que acaba, o sea, a aberración que cometeu e ven aquí a defendela e sigo con ela, o sea, moi orgulloso debe estar ese señor e a familia que ten, vamos, porque desde logo, se eu teño unha parexa e sei que fai algo así, eu o que menos quero, xamo a parto dela automáticamente, o que menos quero é que ni siquiera me relacionan con ela. Entón, despois, xa, bueno, viñeron profesionales, o 061, que xa cambian as cousas, é o médico que atendeu, o 061, as técnico sanitario manifestou outra vez, reiterouse en que había indicios claros de haber sido o corpo da miña nena intentado limpiar de sangre, porque estaba como barrida por todos os sitios, que sí que había un calcetín, un celmi con restos de sangre, cando ali naide ve nada, naide veu nada nese momento, esa señora está cuerda totalmente para todas as preguntas que se lle preguntaban, excepto cando se lle preguntan polo feito de 3 ou 15, 3 ou mínimo, quer dizer, unha persona que está moi afectada das súas facultades mentales, físicas tamén, todo un conxunto, me imagino, non sei, me van a... Pues, bueno, o caso que o médico deu valor de 15, quer dizer, totalmente cuerda, totalmente consciente do que, o sea, nese momento. Entón, o que dice xa un profesional, aquí xa cambia a cousa, xa non é a amiguita de turno, nin un amigo, nin un novio, nin que veñen aquí a montar a película, claro, defendela, como se eu traigo, se me intentou, que o que máis me dói, incluso tratar como de maltratador, como de que a nena non quería estar comigo, que non teño decenas de vídeos xogando con ela comigo, ela sempre me decía, papá, que tiña que estar 4 días contigo, claro, como má, porque contigo estou moi poucos días. E o pasa que, claro, a nena era pequena, eu tampouco, de que formas maior non podía explicarlle moitas cousas. Eu intentaba, bueno, xogar con ela, que o pasara moi ben, que disfrutara, e as súas primas, a casa dos pais, a veces íbamos para a Coruña porque lle tiña unha habitación moi bonita que lle había feito,